pois, segunda edición deste O Son da Estación. En primeiro lugar, moi agradecida a Xencia de Turismo de Galicia, a Xosé Manuel Mareiros, o Concello da Rúa, por unha vez máis poñer como punto neurálxico cultural en Galicia a Valdeorras, que creo que é moi necesario. Este ano, ademais, cun cartel que, ademais de colorido e vistoso como estábamos falando, creo que na parte artística un cartel impecable. O sea, temos dende Kill Beer DJ, que amenizará os cambios entre as bandas con música para o baile. Green Angels, que é unha banda local, sempre intentamos apostar tamén, como pasou o ano pasado, polo talento local. Hai bandas locais en Valdeorras, hai moito músico en Valdeorras, e Green Angels pois é unha banda de rapaces novos que abrirá o festival. Agorafobia, que está para sacar o seu último disco despois de varios anos en silencio, vai a banda de Boiro. E logo, como colofón, temos a Mondra, que acaba de sacar de Ronda o seu segundo disco, unha mezcla entre trad e electrónica. Mondra está un persoaxe totalmente irreverente, divertido, cunha posta en escena espectacular. Ademais, creo que imos ter un concerto que non deixará indiferente. E logo, como a guita de pastel, pois Carlos Ares, que Carlos Ares, coincido co director, o temos falado, sen ninguna dúbida, un dos referentes a nivel nacional da música pop actual. Ven de estar o ano pasado no Silfest, tanto gustou que dixemos ten que voltar a Valdeorras Carlos Ares. Agora está nun punto, ven de sacar Na Boca do Lobo, o seu segundo disco, cunha banda impresionante, cun directo espectacular. Tivemos a sorte de disfrutarlo na presentación dos concertos do Xacobeo en Madrid. Bueno, creo que queda un cartel moi variado, moi para todos os públicos, con entrada libre, e que nos deixará unha tarde-noite do 15 de agosto, pois, bueno, moi divertida e moi amable para